Boa tarde. Imos dar inicio á segunda sesión destas xornadas legados dende a dislocación. Por favor, silencio. Ben, dicía que imos dar inicio á segunda sesión desta xornada legados dende a dislocación e imos agora contar coa participación de Xurxo Martínez González, Ana González Meira e Ricardo Gurriarán, que están sentados nesa orde a miña dereita física. O asunto que os convoca, eles tres aquí, é exilio republicano en México, literatura, cultura empresa e a figura de Delgado Gurriarán. Xurxo Martínez González é doutor pola Universidade de Vigo cunha excelente tese sobre o xornal La Oliva, que mereceu o Premio Extraordinario de Doutoramento, e na actualidade traballa como técnico de normalización lingüística no Concello de Redondela. Como tivemos ocasión de comprobar, fai moitas outras cousas, ademais de traballar nese ámbito, e ten unha liña de investigación principal vinculada ao rexurdimento, que tivo como resultado a edición de obras de Aurelio Aguirre, Antonio Neira de Mosquera, tamén Manuel Leiras Pulpeiro, e máis recentemente o volume Querida Liberdade, un amplo estudo e unha escolma textual dedicada a Antolín Faraldo. A razón da súa presenza hoxe aquí é fundamentalmente, non só, mas fundamentalmente, a súa biografía a Luís Soto, a xeira pola Unidade Galega, que publicou Edicións Xerais, que versou sobre esta figura fundamental do exilio galego en México. Quero tamén resaltar a faceta de Xurxo Martínez como colaborador constante nos medios de comunicación e tamén unha persoa que exerce unha conciencia crítica sobre o noso tempo a través destas colaboracións. En segundo lugar, vai intervir Ana González Meira, que é profesora titular na Facultade de Comunicación da Universidade da Coruña, que tivo tamén ocasión de exercer a docencia en universidades como a Universidade de Studi di Génova, e aínda que neste momento traballa principalmente na análise de novas audiencias de televisión e tamén na historia dos medios de comunicación, o seu traballo na tese de doutoramento foi sobre a prensa do exilio e centrada na revista Cuadernos Americanos, na que participaron moitos dos exiliados da Guerra Civil. É autora do volume Prensa del exilio republicano, 1936-1977, e a este asunto, a prensa do exilio republicano, dedicou numerosos artigos en revistas como Cuadernos Americanos ou Estudios Hispánicos Contemporáneos, e tamén colaborou, como non podía ser de outra forma, en moitos volumes, entre eles algún editado pola editorial Renacimiento. E, finalmente, presento a Ricardo Gurriarán, que é doutor en Historia e profesor ad honorem da Universidade de Santiago de Compostela. Dentro do seu traballo historiográfico tratou diferentes asuntos: a Guerra Civil e o exilio literario e científico, os movementos sociais e culturais no franquismo en Galicia, e tivo por estes traballos diversos recoñecementos, por exemplo, o Premio da Crítica de Galicia polo libro Ciencia e Conciencia na Universidade de Santiago, 1900-1940. Dedicou unha atención moi especial, e xa desde hai tempo, non neste último ano, a figura de Florencio Delgado Gurriarán, fundamentalmente no volume
Deste título, Florencio Delgado Gurriarán, vide obra dun poeta valdeorrés, republicano e galeguista, publicado polas imprescindibles edicións do Castro. Tamén quero sinalar outro volume seu, Inmunda Escoria, a Universidade Franquista e as mobilizacións estudiantis en Compostela, que publicou Xerais, ou monografías dedicadas a Fernando Alsina e Enrique Peinador Lines. Sin máis, deixo-vos con eles tres que nos van ofrecer un panorama moi completo e diverso do que foi o exilio republicano e galego en México arredor de Florencio Delgado Gurriarán. Ben, pois, bos días. Grazas ao Consello por convidarme a participar. Bueno, a raíz da última das preguntas da intervención do profesor Ramón Villares, xa me fai dubidar, porque teño 15-20 minutos, e iba a falar máis que nada sobre o asociacionismo cultural digamos, social, non? Do exilio en México, pero tamén xa me atrae tamén entrar no debate sobre o papel, digamos, do exilio político e da organización política do exilio galego en México, que creo que tamén pode ser un motivo realmente de debate e de interese para o público. Entón, vou tratar de combinar as dúas en 20 minutos exactos. Teresa, ti levántame a man os 5 minutos antes, senón despístome. Ben, brevemente, como sabedes, comentará tamén Ricardo, Florencio Delgado Gurriarán pasa a Francia antes de rematar a guerra coa misión de preparar a evacuación dos refuxiados e dos derrotados da guerra. Recibe encargo da Solidariedade Galega Antifeixista, que estaba liderada, de alguma maneira, por Castelao e por Luís Soto. Non así formalmente, polos poucos datos que se coñecen, porque tiñan outros candidatos, entre eles Pedro Longueira, un deses que se falaban antes, un deses socialistas que estiveron xacobinos contrarios ao Estatuto, incluso en México, votando en contra do Estatuto, e dos que máis presión fixeron para impedir a candidatura de Castelao a ministro, moi enganchado con Indalecio Prieto, pero que, efectivamente, na práctica, cando daban os seus mítins Luís Soto e Castelao por Estados Unidos e Cuba, aparecían en ocasións presentados como o secretario xeral ou o presidente da Solidariedade Galega Antifeixista. Estes, digamos, son os que lle envían a misión a Florencio para que se encargue da preparación da saída dos galegos e das galegas nos campos de concentración cando pasan xa a Francia. Ben, por tanto, de alguma maneira, ainda que os tres personaxes xa tiñan unha relación, ainda que sea mínima entre eles, digamos que aquí se funde unha relación por unha cuestión moi intensa e moi importante como a que estamos falando. Luís Soto, Florencio Delgado Gurriarán, xa o dirá Ricardo con máis precisión, chega no barco, no Ipanema, como saben o público, e Luís Soto entra dende México, por terra, entra para dar unhas conferencias en nome do goberno de Lázaro Cárdenas, e unha vez que entra no territorio xa acolle a categoría de asilado político. Quen lle falla as xestións e que se encarga un pouco de facer todos estes trámites era o director xeral da Secretaría Técnica do Comité Técnico de Ayuda a los Republicanos Españoles, é dicir, Carlos Velo, que foi famoso cineasta e que compartiría moitas vivencias con Luís Soto, mesmo incluso políticas, foi un dos militantes da UPG que se encargaron do primeiro e o segundo número do voceiro da UPG, que se chamaba Terra e Tempo. Ben, entra, por tanto, Luís Soto por terra e por mar chega Florencio Delgado Gurriarán. Efectivamente, Castelao queda nun pisiño ali preto de Central Park, en Nova York, a espera de que é o que vai pasar con el. Hai dúas opcións: ou leválo a México, e ás veces parece que é inmediata a chegada a México, hai unha carta de Elixio Rodríguez en que conta a Irmandade Galeguista con que chegue Castelao de inmediato, pero logo estaba o factor do grupo galeguista dos nacionalistas de Bos Aires liderados por Rodolfo Prada, que son os que de alguma maneira tratan tamén de leváro para ali. E, efectivamente, pola correspondencia entre Castelao e Rodolfo Prada, Castelao non quería ir a México porque estaba, digamos, por decirlo de unha maneira vulgar, hasta as narices de todas as liortas internas que padecía a República, e a maioría dos dirigentes republicanos estaban exactamente en México.
Entón, entre unha cuestión e outra, uniuselle unha terceira, que era o problema económico do pase de Castelao a México. Había unha cuestión económica, que hai algún documento de Carlos Velo sobre a cuestión, e o pase de Virxinia Pereira, que era a súa muller e compañeira. Ben, por tanto, Castelao, como saben, acabará, creo recordar que na data do 18 de xullo de 1940, ou creo que no verán do 40, cando se traslada, cando sai cara a Bos Aires. Ben, que pasa cando chegan os exiliados a México? Que existía unha entidade que se chamaba Unión Cultural Gallega, unha especie como de Casa de Galicia, que se divide. O mesmo que vivira en Castelao e Luís Soto na loita polo Centro Galego da Habana un ano antes, vaise reproducir de alguma maneira no que está sucedendo coa recollida dos exiliados que veñen de Francia. Un sector é favorable a acollelos e outro sector ou non é favorable ou directamente se desentende do tema, que non queren saber nada do que está sucedendo. Curiosamente, o presidente desta entidade, Manuel Domínguez Benavides, se non me acordo mal, é un dos que vai ao Peirao, ao Porto, a recibir os exiliados, o cal xa crea, digamos, algún tipo de distorsión interna. Os exiliados, cando chegan, inmediatamente se organizan políticamente. Tense contado que o propio grupo nacionalista créase no Ipanema, cando deciden continuar. E, efectivamente, chegan e organízanse os comunistas, os republicanos, etc. E dan unha loita interna polo control da Unión Cultural Gallega. Crean unha corrente dentro desa sociedade que se chamaba Lar Gallego. Van ás eleccións e perden. Por tanto, esa derrota propicia que naza un modelo asociativo alternativo ao tradicional, pero que tiña tamén un punto de interese para os exiliados, que era atraer a bella colonia, como lle chaman, os vellos emigrantes, ou colonia antiga, democráticos ou demócratas, digamos. É dicir, que non se xa únicamente unha organización de exiliados, sino que os emigrantes anteriores que tiñan un compromiso coa democracia, fosen republicanos ou non, simplemente unha conciencia democrática, se incorporasen a esta nova institución que se crea en 7 de Nadal de 1941 co título de Fogar Galego, esta vez sí en lingua galega, non como antes que era Lar Gallego a corriente. Ben, a comisión promotora, para que se fa unha idea, Edmundo Lorenzo, diputado do PSOE, José Prego, CNT, Alfonso Pazos, Maciel Fernández, etc., digo polos partidos políticos, PSOE, CNT, Unión Republicana, Izquierda Republicana, Partido Galeguista e Partido Comunista. É dicir, intentar que fose o máis plural posible para dar, digamos, continuar con aquela, digamos, espírito fronte populista, por entendernos. E colocan precisamente de presidente o que era o anterior que citei antes, a Manuel Domínguez Benavides. Ben, a cuestión do Fogar Galego empezou a ter unha actividade, pero no momento en que a Alemania nazi invade a Unión Soviética e comeza, digamos, a Guerra Oriental, e segundo se van producindo as batallas e vai retrocedendo o exército alemán e, por tanto, se pensa que pode haber unha inmediata derrota do nazismo, provoca que a maioría dos dirixentes, que, como vemos, tiñan un perfil político, decidan situarse fundamentalmente nun traballo político. É dicir, o Fogar Galego realizou unhas actividades asociativas, culturais, grupos de teatro, todo este tipo de cuestións, pero cando se produce, digamos, o retroceso do exército alemán, é cando deciden, de alguma maneira, orientarse a unha actividade fundamentalmente política, coa esperanza, do que xa se falou aquí, de que a derrota da Alemania nazi e da Italia e de Mussolini provocase tamén a caída de Franco e, por tanto, estar preparados para poder tomar, que a República volva a tomar o poder. Entón, o que fan, porque eles son exiliados galegos, é o que dicía Castelao, as consiñas comuns, República e Estatuto. E aí cando nace o tema da ANG. A ANG nace co propósito de ser unha especie de intérprete da vontade plebiscitaria de 1936, coa vontade de que cando se produza a caída do franquismo, a República tome o control e, por tanto, igual que hai un presidente en Cataluña, igual que hai un Consello Nacional, unha especie como de goberno autónomo, para entendernos así en termos laxos, en Euskadi e en Cataluña, eles tiñan que ter un. E realmente a ANG nace co propósito de ser unha especie de Consello de Galiza a van la let, é dicir, adiantarse a esa xogada coa esperanza dese contexto que estou falando. Por tanto, o Fogar Galego cae en picado porque se dedican fundamentalmente ao traballo político. Fogar Galego dura
polo menos a última noticia que teña eu, ata 1947. É a última noticia, xa é posguerra. E xa nunca era o franquismo. Ben, é interesante, xa digo, porque pasa que estou tentado a desviarme un pouquiño polo tema que se falou aquí antes, porque o Grupo Comunista que tiña, o Grupo Comunista Galego, que crea a Comisión Galega do Partido Comunista, tiña a Luís Soto de xefe, e a moitos máis. Tiña o Antonte, precisamente o Consello da Cultura, sacou un álbum biográfico de Luisa Viqueira, penso que era unha das que formaba parte da Comisión Galega do Partido Comunista, Hilario Caloto, había moita xente, Ramón Esturao, xente que tiñan certa importancia, E hai que pensar que Luís Soto formaba parte da dirección da delegación do Partido Comunista de España en México e era un dos redactores de España Popular, que era un dos periódicos de maior, difusión dentro do ámbito republicano. É interesante, digo, porque eles crean un xornal que se chama Boletín Galego de Información. Este sí é o primeiro periódico comunista íntegramente en galego, e non o Loita, como ás veces se escribe, Dicir, o Boletín Galego sae dende o ano, creo que 41, se non recordo mal, ato 43, e no 43 é cando aparece Loita, que sería tamén a continuación, digamos. Ben, no número, creo recordar, non sei se 6 ou 8 deste boletín, febreiro do 42, o partido, os comunistas galegos, a Comisión Galega, saca un manifesto con unha edición moi cuidada, moi grande, que chaman a crear a Irmandade Nacional Galega. Porque a todo isto, en paralelo, tiñan o traballo, o mandato que Castelao tiña tamén en mente, que era crear ou constituir, convocar, mellor dito, o Congreso da Emigración. É dicir, realmente o Congreso do Exilio que unificase a todo o exilio e que os puñese en circulación. Deso hai moita correspondencia do traballo que se está facendo, Castelao dille en carta a Santiago Álvarez que se informe con Soto, porque Soto está al tanto de mis trabajos, escribe. Ben, entón hai como estas dúas cuestións en riba. E nese boletín, como digo, en que se chama a crear a Irmandade Nacional Galega, un poquinho antes, creo que, de nacer a ENG, máis ou menos por aí. Pero o obxectivo de Soto e dos comunistas é, e é o que se di, propoñer a Castelao como ministro ou como representante do que debía ser o goberno galego. Estamos en febreiro do 42, Creo que, ou se non toca, ou mellor na rolda de palabras, falar sobre o tema da cuestión ministerial de Castelao. Porque eu teño unha interpretación un pouco distinta a que se di sobre isto. Pero, bueno, a ver se me dá tempo e me achego en temporal, en cronoloxía ata aí. Pero quero dicir, hai unha institución cultural, digamos que de bala, hai unha cuestión política e aparece a ENG. A ENG ten a mesma función, esa representatividade fronte populista, dicir, representados todos os partidos políticos, liderada por Salvador Brañas Echeverría, pero salta unha alarma do voceiro que publican, que é o Galicia, porque é bilingüe. Entón, hai sectores nacionalistas, fundamentalmente o Grupo Afouce dende Bos Aires, que estaba en conexión cos comunistas de México, en que lle din que por aí xa non se pasa, que renunciar ao idioma é un fallo moi grande. Cando hai que pensar todo o follón que había entre as tendencias da esquerda dentro do centro galego, a tendencia, digamos, que representaba ou coa que se adhería Castelao, o cal daría seguramente para outro congreso as posiciones de Luís Seoane, Eduardo Blanco Amor, Arturo Cuadrado e toda aquela outra corrente que ás veces non se coñece, non se ten tan en conta cando falamos destas conexións entre os exilios e como se interpreta cada un, Ben, como digo, chega a guerra, chega ao final da guerra, non se produce a caída, e o que fan a nivel asociativo entran, agora sí, no que se chama Centro Gallego de México. Aguantan, isto é ano 49, quero recordar, aguantan, digamos, ese traballo, ata que no ano 52 un militante da Irmandade Galeguista de México, un home conservador, Rogelio Rodríguez de Betaña, vai me ser unha geada, e a mellor temos un debate sobre geadas, pero non é o seu día. Irradia unha mensaxe nun programa de radio que era moi escoitado naquel momento, a Hora de Galicia, a Hora da Cultura de Galicia ou algo así,
en que fai un chamamento a crear outra institución porque o Centro Galego non dá cuberto o que eles interpretan que ten que ser un modelo asociativo, cultural, etc., e tendencia política do que facía o Centro Gallego. Isto é ano 52, no ano 53 nace o Padroado da Cultura Galega. Digamos que máis ou menos viñan a ser os mesmos que crearan Fogar Galego, que se meteran no asunto político no momento en que pensaban que a República podía de novo volver a gobernar España, pero que despois do desencanto, máis que do desencanto, do pacto de Estados Unidos co fascismo español, resulta que tenían que reorganizarse. Padroado da Cultura Galega, como digo, reunía a todas esas familias. Ten como vontade realizar todo tipo de actividades asociativas, dan clases de lingua galega, clases de historia, grupos de baile, crean grupos de fútbol, teñen un coro, todo o que é habitual, non? Pero recuperan a reivindicación política do Estatuto e a República, que é, digamos, o que marca a diferenza co que era o Centro Gallego, que digamos que é unha cuestión neutra, é dicir, la con Grelos e entendámonos todos. Esta é a tendencia que nace de novo do Padroado da Cultura Galega, que derivará, despois falará Ana sobre Vieiros, un pouco a previa de Saudade, toda esta historia, e, por tanto, non vou entrar aí, non? Pero digamos que ten unha actividade cultural notable. Dentro da Padroado da Cultura prodúcense as lóxicas tensións e tiñan, digamos, algúns protagonistas, entre Luis Soto, a Carlos Velo, a Esther Rodríguez de Bretaña, a Elixio Rodríguez, a Florencio Delgado Gurriarán, etc. As tensións, en resumo, por decirlo moi brevemente, era entre comunistas e non comunistas. Non era unha cuestión de nacionalistas ni de nada. Pero resulta que naquel momento xa Luis Soto e outros deixaran o Partido Comunista. Entón, eran o Partido Comunista, digamos, centralista, os comunistas galegos que querían crear un Partido Comunista galego e os que non eran comunistas, pero que tiñan que decidirse de que bando estaban. Finalmente, os comunistas de Santiago Álvarez cos anticomunistas de Rodríguez de Bretaña únense, enfrótanse á candidatura unitaria, que era a que unía a Luis Soto, a Delgado Gurriarán, a toda esta tropa, e perden. E a partir de aí, digamos que o Padroado da Cultura, estes anos 63, 60, 63, xa queda, digamos, aclarado a quen pertence o Padroado. Tamén é verdade que isto que provoca é que o Padroado baixe en actividade e que ao final o Padroado quede como unha cousa prácticamente na boca de Luis Soto, Carlos Velo e pouco máis. Non había, ainda que mandaban mensaxes de Nadal constantemente reclamando a autodeterminación, participaron nos congresos da emigración, tanto de Bos Aires no 56, pero tamén os que se realizan anos posteriores, non? Creo que recordar que se fai un na Coruña no 70, 71, presidido por Blanco Amor, e tamén van ali a reivindicar, porque iso sí que o recolle a prensa no seu momento, que reivindican a legalidade republicana e o estatuto, é dicir, que iso nunca abandonaron aínda no ano 70, 71. Ben, a todo isto, como digo, como Padroado tamén de bala, hai unha especie de armisticio co Centro Galego, de tal maneira que o propio Luis Soto acaba asociándose ao Centro Galego xa no ano 1969, cando xa se fundara a UPG e cando Luis Soto era un dos fundadores da UPG. Brevemente, sobre a cuestión política da ENG e un pouco a raíz do último comentario, efectivamente, hai unha parte, creo que moi interesante para estudiar, que penso que é un motivo, creo que dicía Alonso Motero, cando facías unha pregunta, dicía Alonso Motero, iso é motivo de tese. Bueno, pois eu creo que un motivo de tese pode ser que sucede cos comunistas de México en relación co Frente Liberador Gallego de Francia, que resulta no bloque republicano nacional galego, que papel xoga na cuestión ministerial de Castelao, porque eu lembro que o candidato era Portela Valladares, que Castelao aceptaba, cal é o papel que logo ten Ramón Piñeiro e esa que lle chaman xuntanza do preguntoiro, que é onde eu poño máis o ollo, porque ao final creo que a xuntanza do preguntoiro foi un encontro de amigos que no seu día militaron nun partido. Pero Borobor non iba en nome da executiva do PSOE, ni Luís Peñanovo foi en representación da delegación da Unión Republicana ou dos republicanos. Uníronse en un encontro entre vellos republicanos, estando Piñeiro en conexión coa Alianza das Forzas Nacionais Democráticas, da FND, etc. Entón hai aí como varias versións, e logo está el personaje que é Xoán Xosé Pla, que era un intrigante, un espía e un a servicio de quen lle pagase, e como todo iso conflue en como se nomea Castelao ministro. Non? É un tema moi interesante. Castelao sae do ministerio cando se produce a caída de Giral, e aí
volve de novo a aparecer o Bloque Republicano Nacional Galego chamando a constituir un Consello Nacional de Galicia e hai un encontro entre Líster e Castelao para ver de que maneira o Consello de Galiza de Castelao e o BRNG podían, digamos, de alguma maneira fundirse. Evidentemente, Castelao xa estaba un pouco vido de voltas de cales eran as xogadas dos comunistas para colocar o goberno da República, para manexar, etc. Pero é unha xente que participa, falouse de Albajar e falase de outras persoas. E con isto acabo, porque dicía Villares que non lles faltaba razón, a crítica que lle facían ao Consello de Galiza. E, efectivamente, unha cousa é a imaxe que nos teñamos de Castelao e outra cousa é as decisións que Castelao toma no momento concreto. O Consello de Galiza fúndano 4 diputados de maneira unitaria, sen a aprobación dos seus partidos, que realmente era o Partido Galeguista e os outros estaban descolgados. A ANG e o Consello, o BRNG, estaba constituído por persoas que representaban os partidos políticos que constituían a Fronte Popular. Por iso Soto mandalle unha carta a Castelao e dille: nós non vamos a apoiar ao Consello de Galiza, porque isto é romper a Fronte Popular. Morto Castelao, despois cando se falla a reorganización do Consello de Galiza xa nos anos 60, pasados os 60, aínda queda unha persona viva, delegada do Consello de Galiza, que é Ferrín, foi nomeado delegado do Consello de Galiza no interior, xa como membro da UPG, é o único que vive de todo isto. En esa reorganización, curiosamente, é cando César Albajar entra como delegado do Consello de Galiza en Francia, e como Luis Soto, non é Luis Soto, creo recordar que é López Durá, pero sí apoiado por Carlos Velo, Luis Soto, conforman a delegación do Consello de Galiza en México. É dicir, que ao final hai aí unha serie de axentes que me parecían interesantes introducir, polo menos se dá pé a un debate, e ter explicado mínimamente o que é o contexto asociativo para que Ana, ahora na cuestión cultural, e Ricardo, xa máis centrado en Florencio, poidan dar máis detalles. Grazas. Bueno, bo días a todos e a todas e moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por ternos reunidos hoxe aquí e a Pablo polo convite. Para mí é unha honra estar aquí e compartir estas xornadas, aprender moitísimo de todos vos. Bueno, no 2022 vou empezar un pouco a miña introducción facendo unha reclamación, unha petición así bastante forte. No 2022, obviamente, xa indudable, o legado que deixa o exilio, levamos máis ou menos dende os 90, cunha tarefa de recuperación desa etapa histórica e, sobre todo, do legado que deixaron tanto científico-cultural como políticamente. Hasta os anos 90 había algún libro, algunha cousiña que fixera algún profesor como Avellán, pero a partir dos 90, aquí temos o profesor Manuel Aznar a través dos seus congresos, dais un pulo, obviamente moitísimos máis investigadores, das un pulo con moitísimos congresos e moitísimas investigacións que empeza a sacar esa historia que estaba oculta porque o legado, que quedara espallado noutros países. Ben, pois hai moitos anos, cada vez dame un pouco de vértigo mirar para atrás e ver en que ano empecé a facer estas investigacións, metíme tamén, introducirme na investigación nesa recuperación do legado cultural, neste caso co tema da prensa. Do campo da comunicación e decidín recuperar un pouco o legado xornalístico que había do exilio. E a pesar de que as políticas universitarias actuais lévame por outros camiños, as imposicións da NECA lévame por outros camiños, sempre mantiven activa tamén esta liña de investigación, na que, como dixo Teresa, dediquei a miña tese e publiquei algún artigo e libro. Quero facer aquí, empezar xa facendo unha petición, porque tanto na exposición de Ramón Villares como da de Xurxo, aparecen xa publicacións. O feito de que agora mesmo xa non teñamos, por razóns cronolóxicas, testemunhas directas do exilio, dos primeiros anos de exilio, porque cronolóxicamente xa desapareceron a grande parte deles, quédanos a prensa
como testimonio deses diálogos, debates e ideas que mantiñan. A esa labor dediquei moitísimos anos e teño unha base de datos de máis de 800, 900 cabeceiras da prensa da Guerra Civil espalladas por moitísimos países. Cal é o problema principal? Bueno, pois que son, obviamente, como direi a continuación, cunhas características moi definidas que son cabeceiras, bueno, pois efímeras, con moi pouca, a grande parte delas moi poucos números, pero que son testemunha precisamente dese legado cultural, científico, político, porque hai de todo, dende humor, dende publicacións infantil, científicas, a parte das, máis importantes, un mellor tanto de tipo cultural como de tipo político. Que sucede? Que a grande parte delas están esquecidas en arquivos privados, en baúles que deixan aí os netos, os bisnetos e que despois véndense, non? Entón, quero facer unha petición moi firme de que non deixemos que queden esquecidas esas publicacións, porque seguramente que moitísimos de vos tedes a experiencia de ir a algunha hemeroteca, a algún arquivo, coller unha publicación destas e que literalmente desfase, é dicir, empeza non pode seguir movendo a páxina porque xa non sigue. Entón, témolo de ver como xente vencellada á cultura e a investigación de recuperar cada unha destas páxinas, porque se non temos as testemunhas orais de primeira mão, sí que temos o que eles deixaron escrito neses momentos. Obviamente sí que hai algunhas iniciativas, como as edicións facsimilares de algunhas publicacións, no caso galego de Saudade, de Vieiros, temos as edicións facsimilares, sí que hai obviamente tamén iniciativas como as do Centro Ramón Piñeiro, a Biblioteca do Exilio da Biblioteca Cervantes Virtual, a Biblioteca Virtual tamén do Ministerio da Cultura e obviamente o Consello da Cultura Galega tamén ten o propio repertorio da prensa da emigración, pero non é completa. Estamos correndo, temos o tempo é o noso inimigo. O tempo é o noso inimigo porque nas librerías de vello de América Latina atópanse algúns xornais, pero xa moi mal conservados, con problemas de humidade, con unhas características de papel bastante lamentables. E non podemos deixar, non podemos esquecer que eles escribiron unha parte das súas reflexións, como aparecen agora, como dixeron os meus predecesores, nesas páxinas. Se deixamos morrer esas páxinas, deixamos morrer unha parte da nosa etapa histórica e cultural. Sempre teño mantido, despois de facer esta reivindicación, e agradecer o Consello a labor que fai, pero, empuxalo que remate de facer cada unha destas páxinas. Sempre manteño a tese de que o exilio republicano non chegaría hasta o ano 77, se ben, obviamente, chega moi debilitado, sen a prensa do exilio, porque estamos nun momento, nunha época que obviamente non había internet, non había teléfonos móviles, eran cartas, e a comunicación entre os propios exiliados en diferentes países vaise facer precisamente a través da prensa, a través de cartas tamén, pero a través da prensa. O diálogo que se fai dentro das diferentes publicacións é moi interesante, e mantense vivo esa existencia precisamente porque eles dan fe de que siguen existindo non só nas publicacións, libros ou algunha obra que fan, senón tamén nas publicacións que fan e que nacen da diáspora republicana. Neste caso, vou facer un panorama xeral da prensa galega do exilio, sinalando algunha das características que en xeral son comuns ao resto da prensa do exilio republicano en xeral en España. Pero, en primeiro lugar, hai que falar de que a prensa do exilio en xeral, e sobre todo en México, é minoritaria en relación coa prensa catalana e coa prensa vasca. E xa o profesor Ramón Villares apuntou unha das razóns, non? Porque as institucións políticas, obviamente, do exilio galego non son tan fortes como a que tiña, por exemplo, o goberno vasco. Basta pensar que a decana das cabeceiras do exilio da Guerra Civil é Euzkodella, que nace xa en novembro de 1936. 36, xa ten o goberno vasco a primeira publicación nacida en Francia e que despois seguirá en diferentes versións no resto do ano. No caso galego, imos bastante por detrás. Que pasa tamén no caso de México?
Dentro dos estudios que se fixeron demográficamente, a comunidade galega exiliada en México é minoritaria. Como dicían, o exilio, o núcleo forte está na Argentina, o 22% dos exiliados que chegan a México son cataláns, precisamente porque a evolución da guerra tamén influe, non? E só o 4%, 4,2% dos exiliados que chegan a México son galegos. O 4,2%, unha porcentaxe baixísima. Deles, o 2% da Coruña, 0,9% de Ourense, 0,8% de Pontevedra e 0,5% de Lugo. Por lo tanto, estamos falando que tampouco hai moitísimos galegos para lanzar publicacións en comparación coas outras dúas nacionalidades. Non? Obviamente, sería imposible facer aquí un reconto das aportacións xornalísticas do exilio galego, dos exiliados galegos, porque eles participaron noutras publicacións máis xerais. Nos ímonos centrar aquí solo nas que teñen, digamos, un perfil puramente galeguista. Seguen, obviamente, unha tradición xa xornalística que existía da emigración. Non vou, obviamente, falar, pero temos as experiencias xa desde o século XIX de xornais da emigración galegas feitos para a comunidade galega e demais. Isto vai ser bastante importante por un feito que tamén apuntou Xurxo neste sentido. En este caso, bueno, aquí retomo o caso de Fcodella, como comentaba antes, e neste caso, voume permitir unha licencia e retomar tamén algo que comentaba Xurxo, as expedicións do Sinaia, do Mexique e do Ipanema. Cada unha destas expedicións crean uns diarios de a bordo, que son unhas publicacións interesantísimas, nacen por unha vontade das autoridades mexicanas, o que parece ser casi como da nada ao exilio organízase e crean publicacións, non. Aquí hai unha vontade das organizacións mexicanas para manter a cabeza bastante calmada, e xente que ven moi mal psicolóxicamente, que vai estar pechada nun ambiente bastante duro durante 20 días, máis de 20 días. Hai que ter a xente entretida. E lanzan estas publicacións dos diarios de a bordo do Sinaia, do Mexique e do Ipanema, que están tamén publicadas. No Ipanema, obviamente, un dos viaxeiros era Florencio Delgado Gurriarán. E, aquí teño algunha das páxinas. Nestes galegos, nestas publicacións participan dous galegos nestes diarios de a bordo, que son Manuel Domínguez Benavides e Ramón Cabanillas Álvarez. Aquí teñen un elenco que non é completo, de todos os galegos que viaxan no Ipanema. Como dicía, tamén apuntou un pouco Xurxo, pero a profesora Rodríguez Galdo lembra que, de feito, este grupo inicial, este que vai aquí no Ipanema, deste grupo xurdirán as primeiras iniciativas de crear órganos colectivos de expresión en lingua galega. Uníamos o ideal galeguista por riba de posicións estritas de partido, o que dotou a estas experiencias de maior riqueza e complexidade. Non aparece ese aflán aglutinador que vai ser tamén unha característica diferencial en relación ao prensa do resto do exilio español. É importante a colaboración alén das fronteiras, é dicir, os galegos participan en publicacións, aínda que están exiliados en México, participan en publicacións en Argentina, en Buenos Aires, en Venezuela, etc. E centrándonos no caso de Delgado Gurriarán, temos publicacións del en Galicia, órgano do Centro Galego en Caracas, e tamén, como recuperou Ricardo, en Acción Galega e en Opinión Galega. Sería un exemplo, porque hai moitísimas máis. Son publicacións precarias. Por que son precarias? Porque non teñen institucións culturais detrás que apoien cada unha destas iniciativas. Non hai unhas institucións forte como a do Goberno Vasco ou de partidos políticos máis, con unha serie de prácticas e de experiencia para lanzar publicacións fortes. Isto que fai? Que as publicacións sexan, bastante efímeras. No caso de Saudade de Vieiros, nas que nos centramos precisamente pola aportación de Delgado Gurriarán, no caso de Saudade contamos con 7 números, 5 nunha primeira etapa, como veremos, e 2 nunha segunda etapa. E no caso de Vieiros, 4 números. É dicir, son publicacións que saen cunha vontade de continuar, pero que despois atópanse coa realidade que non hai financiación e non hai unha estructura para poder seguir adiante. É importante tamén o tema da lingua. A lingua. As publicacións galegas no exilio en México, en xeral, están prácticamente todas escritas case íntegramente en galego. No caso de Saúde de Vieiros, hai algunhas excepcións, pero están todas escritas en galego. Vai ser isto un carácter identitario moi semellante no caso catalán e
lonxano do que sucede cos vascos. As publicacións vascas do exilio alternan o euskera co castelán, pero, bueno, pois non é tan doado atopar publicacións íntegramente escritas en euskera. No caso do galego aparece, obviamente, co este carácter identitario. A prensa galega do exilio, aquí aparecen algunhas delas, non están todas, algunhas destas publicacións. No caso de México, en xeral, eu divido a evolución da prensa do exilio en 3 etapas. A primeira iría donde o 36, máis ben 39, ata o 42, máis ben 45, polo remate da Segunda Guerra Mundial, do 45 ao 52, a partir do 52 ao 77. Despois explicarei precisamente por que esta división. Imos adiantando un pouco máis, camiñando un pouco máis adiante, falamos de saudade, non? Falamos de saudade porque hai unha intención de introducila tamén, e tamén retomo, de introducila en España, dentro da complexidade que hai, porque outra das características da prensa do exilio é que, se xa era complicado movela dentro do exilio, moitísimo máis era complicado movela dentro de España, porque obviamente era unha prensa clandestina, era moi arriscado que eses xornais chegaran a moverse. É complicadísimo estudar a circulación da prensa do exilio, hasta onde penetran, hasta onde chegan, porque non hai unhos rexistros e tampouco non hai rexistros a nivel dentro de España. En este caso retomo unha cita de Elixio Rodríguez falando de saudade, precisamente, que dice: logo de chegar a México, traballamos arreo enviando panfletos, circulares e a revista Saudade, que lográbamos introducir á terra gracias a moi eficaz axuda do señor Barros, boticario de Tourén, na fronteira de Portugal. Van ser estas iniciativas moi particulares a nivel individual as que permitan que cheguen estas publicacións no interior. Bueno, e aquí coido que non se ve ben, pero hai unha vontade, esta é unha característica tamén que non atopei noutras publicacións do exilio, en Saudade en Vieiros, de aglutinar. Apuntaba Xurxo un pouco neste sentido. Por enriba de algunhas diferencias políticas, nesta prensa o que se buscaba era aglutinar a galeguidade. E di o primeiro número de Saudade: loitaremos dende estas follas por alumar o acento do galeguismo, espallando as verbas dos nosos irmáns, por xuntar contra todos os ventos as vontades xenerosas dos millores galegos das Américas, que ven estrelas no cello, falan na lingua inmorredoira dos nosos eidos e cidades e teñen arelas da terra polo triunfo do espírito galego. É dicir, hai unha vontade de comunicarse máis alá do exilio cos emigrados políticos. É isto importante porque moitas veces sempre se fai fincapé na oposición entre emigración económica e exilio e as dificultades que tiveron. E no caso galego hai unha colaboración neste sentido. Imos entón con Saudade. Saudade é unha publicación que nace en 1942, nace no Día de Galicia. É unha data importante porque estamos a piques de que xa as institucións republicanas deixan de prestar apoio no primeiro momento e empeza a estar dirixida por Xosé Caridad Mateo, que sería sustituído por Illa Couto e máis tarde por Ramón Cabanillas. Nelas participaron diferentes intelectuais, tamén obviamente Delgado Urrea, Marcial Fernández, Carlos Velo, Rodríguez de Bretaña, etc. Aquí temos o primeiro número. Nunha primeira etapa do ano 42 ou 45 saen 5 números e hai unha segunda etapa no 52 ou 53 que saen outros 2 números máis. O último número, precisamente, como dicía Xurxo, sae no momento que se funda o Padroado da Cultura Galega o 29 de xuño de 1953. Esta segunda etapa vai ser un pouco máis política. A primeira coincidiría con unha prensa prácticamente como se foran as mesmas características prensa da emigración, destacando a galeguidade por riba de calquer cuestión política, destacando precisamente ese nome de saudade, que identifican a mesma saudade dos emigrantes coa mesma saudade que senten os exiliados. E a importancia tamén do subtítulo, Verba galega nas Américas. A lingua vai estar tamén moi presente, vai ser prácticamente
íntegramente en galego. De feito, é curioso porque traducen a publicidade. É das pouquísimas veces que me teño atopado traducción de publicidade ao galego. Para comer, non sei se ven aquí, para comer ben na casa Xaquín Piñeiro. La paella restaurant, se quere vostede xantar, ben é abondo. É das pouquísimas veces que a publicidade aparece traducida. Saudade. Aquí vai ter un lugar importante Delgado Gurriarán porque a publicación funciona como doble ponte. En que sentido? Ten un afán aglutinador, como decía antes, por enriba de outras ideas políticas, e vai estar moi conectado con galeguismos do exterior, é dicir, con aportacións de diferentes exiliados, incluso situados algún en Cuba, como Xerardo Álvarez, e cos galegos de interior, principalmente na segunda etapa, 1952-1953, non? Van participar, Ben Xosei, Pura Vázquez e outros contactos do interior. Excepción tamén importante, a aportación de Delgado Gurriarán vai ser o único que se dedique e que se abra a terra de acollida. Escribe en galego, pero sobre temas mexicanos. Ou, Ricardo saberá máis do tema, máis que sobre temas mexicanos, un contexto mexicano. O resto das publicacións están centradas en Galicia para Galicia. Da igual que estiveran publicadas en México, que en Venezuela, que en Chile ou que en Francia. Estaban feitas ao marxe, digamos, da terra de acollida. En cambio, Delgado Gurriarán sí que publica Nocturno de Leonor Jarocha, que teñen aquí, ou Rumba, con alusións á terra de acollida. Segundo, publicación, porque, xa teña pouco tempo, Vieiros. Vieiros, como decía, é unha publicación que nace na terceira etapa do que falo da evolución da prensa do exilio, é dicir, cando xa pasamos da sala de espera de Max Aub á sala de estar de Max Aub. É dicir, non vamos volver. Hai que asumilo, xa estamos, o que comentábamos antes, non? Hai que pechar as maletas, vamos quedar aquí, e se queremos volver hai que contar coa xente que está no interior, non? E de feito tamén vai ser moi importante, e tamén fago alusión ao profesor Ramón Villares, ao famoso artigo do profesor José Luis López Aranguren, que publica sobre a importancia da conexión dos intelectuais de ambos lados. En este caso, permítame facer unha alusión persoal. Cando hai moitísimos anos ollei estas páxinas de Vieiros, na edición facsimilar, que está perfectamente creada no número 3, hai un apartado que ven aquí que aparece Petrucios, non? É unha publicación que non conta con publicidade, conta só con, patrocinadores, non? Que sería neste caso. Pois aquí, vendo quen estaba detrás destas publicacións, atomo un nome moi familiar, que é Antonio Escaleira. E quen é Antonio Escaleira? O meu pai. Nese momento quedei abraiada. É a primeira noticia que tiña de que o meu pai colaborara nesa publicación. O meu pai foi un deses emigrantes que nos anos 50 marchou para México e no ano 65, creo que o número 13 do ano 65, aparece aí publicado. Cando eu, por primeira vez, voulle preguntar ao meu pai: que fas ti ali? Quen che chamou? Como estás? Con quen te movías? Que información me das? Lamentablemente o Alzheimer non o deixa lembrar eso e queda nun interrogante. Ninguén da familia sabe por que o meu pai está aí e como conectou coa revista Vieiros a pesar da comunidade. Pero isto sírveme importante para decir que a revista Vieiros volve ter un carácter aglutinador, non só do exilio, senón tamén da emigración económica galega, a diferencia do que fan outras publicacións do exilio en xeral, non? Non teñen un ton belixerante político tan forte como de outras publicacións, senón que resaltan ese tema da galeguidade por encima de diferentes cuestións que sí, obviamente, existían como apunta Xurxo, pero que non deixan que se trasluza, non? No caso de Vieiros, e xa para rematar, porque se non Teresa vai me matar, son só 4 números. O primeiro, no ano 59, hai que esperar 3 anos a que salga o seguinte número no ano 63, o terceiro número no ano 65 e o último número no ano 68. É unha publicación estéticamente maravillosa, unha xoia a nivel cultural,
moi variada a nivel de diferentes temas, non, que tratan e que conecta moitísimo a Galicia interior e a Galicia exterior. Eles non queren falar de dúas Galicias, falan dunha soa Galicia, independentemente do lugar físico que os acolla, non? Aquí aparece, non vou ler para non estenderme, non? O alicerce do primeiro número de Vieiros, que precisamente dice que non hai dúas Galizas, que hai unha soa Galiza que se mantén por riba de todo. En definitiva, deixo obviamente a Ricardo, que falará moitísimo máis seguramente da aportación de Delgado Gurriarán nestas publicacións. A min o que me interesaba é manter algunhas características particulares da prensa do exilio mexicano, que non é pouca, pero que sí que se diferencia do resto da prensa do exilio, e de destacar ese carácter aglutinador que teñen estas dúas publicacións culturais da prensa do exilio mexicano. Moitas grazas. Deixo así, sí. No, sin problemas. Bueno, bo día. Gracias ao Consello da Cultura Galega por poñer en marcha estas xornadas. Gracias a Pablo pola excelente coordinación que fixo, motivación para estar aquí, pola importancia que ten. E ao mesmo tempo decir que, bueno, eu estou aquí gracias a que a Real Academia Galega e os seus componentes nomearon a Florencio Delgado Gurriarán e fixeron visible unha débeda histórica que se tiña co exilio mexicano, poñendo a Florencio como representante do exilio mexicano. Tócame falar de Florencio, inda que sea breve, teño que dar unhas pequenas pinceladas acerca das súas características peculiares que ten este poeta exiliado, con un itinerario vital de compromiso moi importante, ao meu modo de ver, do mesmo xeito que podo decir que se pode facer extensible a moitos florencios que houbo durante a deslocalización discutida, e con un legado importante, porque dase a circunstancia de que Florencio foi un poeta, en maior ou menor medida, foi un poeta valorado, empezado a ser recoñecido actualmente, porque, bueno, o libro que eu editei en 1999, Ópera Prima, dito sea de paso, pois deu para coñecer nas súas dúas primeiras edicións que sacou Díaz Pardo, entre paréntese, haberá que estudar algún día porque deu o paso do sur para editar ao norte, é dicir, de Galaxia a edicións do Castro Florencio nas dúas últimas obras. É un tema que queda aí. Florencio ten unha peculiar característica, como digo, que é o de ser poeta ao tempo. Puxo a disposición das circunstancias de cada momento, como é o caso da Guerra Civil, a súa pluma e o seu estro a favor de un goberno leal que foi golpeado do Estado polo General Franco. En Florencio dase a circunstancia que ten unha capacidade de creación literaria moi ampla, desde os poemas sociolingüísticos, de identidade, lingua e cultura propias, a
poñer en valor a natureza, que é o que máis amaba da súa Valdeorras natal, que no seu libro Primeiro Bebedeira, no ano 34, é o eixo central do libro. A natureza, os castiñeiros, as árbores, os paxaros, o paxaro, o rei señor, foi un dos primeiros poemas, sendo mozo, que lle deron valor os que coñecen o ámbito literario. Ao modo dos vellos bates, cantoulle ao rei señor. Pero non foi o primeiro poema que tivo trascendencia e foi publicado. Podo falar do valor que ten o agradecemento a dedicarlle á xenerosidade de Lázaro Cárdenas, Nenia a Tata Lázaro, e aos seus homes de partido, porque, entre outras cousas, o seu compromiso nace en 1928, cando retorna á súa terra, pero daquela non había universidades a distancia, pero a distancia se fixo nacionalista Florencio. Estando en Valladolid, interese do seu pai de coller un destino como funcionario de agricultura onde os seus fillos pudesen estudar unha carreira, Florencio fixo Dereito, escribiu os seus poemas primeiros en Valladolid, e unha das motivacións que tivo importantes foi chegarlle ás súas mans por un afiador de Nogueira de Ramuín, que casualidade, que pasaba por Valladolid afiando, pasoulle un número da nosa terra, que era o Boletín das Irmandades. Aí empezou o seu periplo, o que non quita que, sendo un neno, tunease con frases galegas a súa lingua na casa e na rúa para xogar cos seus amigos e as súas amigas, fose o galego. O primeiro choque que tivo Florencio Delgado Gurriarán foi que na súa casa cos amigos falaba en galego e as primeiras letras que aprendeu en castelán. Eso produciulle unha convulsión ou unha situación esquizoide que, ao marchar aos 6 anos, porque Florencio só estuvo en Galicia 14 anos, dos seus 80 e pico anos, só estivo 14 anos, estivo de 0 a 6 en Córgomo de Valdeorras, despois pasou a Ourense, a Palencia, a Valladolid, o 28, o primeiro que fixo ao chegar a Valdeorras foi facerse socio do Seminario de Estudos Galegos e empezar a publicar, poñer en marcha a Irmandade Valdeorresa Galeguista e comprometerse coa pluma e coa edición da súa creación literaria a favor do galego, en contra do caciquismo, en contra do castrapo, como ascenso social dos que falaban castelán, etc., etc., etc. Veu o 36 e Florencio, que me acabo de enterar non hai moito tempo, dentro do seu currículum como un dos 898 pasaxeiros do Ipanema tiña unha ficha, e esta ficha, que está recentemente publicada, aparece como afiliado ao UGT, que vivía na rúa de Dames, a París, no 17, xunto con outros que xa citou Xurxo antes, galeguistas, e presidente da Comisión Xestora Republicana do Concello de Vilamartín, que é o Concello de Córgomo natal de Florencio. É dicir, que aparte de concurrer as súas, digamos, asambleas do Partido Galeguista asociado desde tempo atrás, tamén tivo unha, digamos, unha circunstancia especial, ser presidente desa, que eran os concellos, e era unha especie de alcalde accidental desde que se constituíron os concellos despois de ganar as eleccións a Fronte Popular de febreiro do 36 en adiante. Ben, dito isto, era un home, digamos, diana, por decirlo, despois do golpe de Estado. Era un home que participou
no plebiscito, na votación do plebiscito, era un home público do Partido Galeguista, era un poeta que reivindicaba a identidade galega, era un home que participou na gran manifestación do 1º de maio que percorreu todo Valdeorras, e é un home que fixo campaña a favor da Fronte Popular, digamos, seguindo os pasos do seu guieiro, que era Castelao. Dito isto, marchou para o exilio, e agora vamos co legado. O legado empeza na Guerra Civil, desde a francofobia manifestada en poemas, como Franco-Franquiño Piqui-Richiño, Fol de Veneno, etc., a outra serie de elementos dentro do que eran os poemas en Nueva Galicia, que eran relativos ás barbaries que se estaban cometendo na retagarda. Como se mataba a xente en Valdeorras, como os que mataban ían a misa de 12, como, digamos, as bandas de falanxistas sembraban o pánico en todos os lados, e el, desde unha peripecia de escape para chegar a incorporarse á fronte de guerra no Exército Leal, como foi a Barcelona e como se incorpora o exército, non? El marcha por Porto, vai, digamos, de polizón en un barco noruegués debaixo dunha cama a Francia, de Francia vai de Francia a Bordeos a París, de París a Barcelona, e métese no exército, primeiramente nun departamento de armamento, e despois pasa que son cousas que habería que afondar moito máis, porque tampouco hai moitísima información daquel batallón do Servicio de Información Periférico, que ahora sei tamén como se chamaba exactamente, que se chamaba Servicio de Información de Evadidos e Prisioneiros, dependente do Estado Maior Central de Terra. Estaba nese batallón, estaba con Ernesto Guerra da Cal, estaba con Ramón de Valenzuela, estaba xunto a Santiago Álvarez, xunto a Líster na batalla do Ebro para, de algún xeito, alegrar as tropas naquel momento, e aí empezou unha alianza unitaria en Barcelona, incluso de xente que estaba nos puntos principais de xestión do Partido Galeguista, coincidindo con Elixio Rodríguez, co propio Ramón de Valenzuela e con unha xente máis que continuaría na evacuación. El solidariamente iba a cometer un obxectivo de sacar os que estaban en perigo en Galicia, e o que, seguindo o seu itinerario de polizón, de coñecemento de rutas e tal, pretendían evacualos en ese momento. O declinar final da guerra veuselle encima. Estaba en Francia con un récépissé, que era unha especie de salvoconducto do goberno da República, pudo moverse libremente, como puderon facelo outros, e formaron un aglutinante importante para conectar co citado Soto, que levaban desde agosto Soto e Castelao en Nueva York, e en Cuba, por suposto, recadando solidariamente cartos para a Guerra Civil e o Exército Leal, evidentemente. Nese momento, este grupo tivo que sacar a xente que 2 meses despois introducíronos en campos de concentración en Francia, con cuartos, con apoio, con, digamos, saídas e botar unha man nun momento tan duro como ese, dos 500.000 que pasaron por voo, pois había bastantes galegos, hai fontes que citan 1.300 e picos que pasaron por ali, e organizan en coordinación con eles e con Rodolfo Prada, das sociedades argentinas de emigración galega, en coordinación con eles, foron xente que de algún xeito levou a cabo este papel importante de ao Ipanema, ao Sinaia e ao Mexic, poñelos en flete para marchar para o único goberno
única república mediante Lázaro Cárdenas que, de algún xeito, acreditou como goberno en marcha no exilio en México. Esa acollida que, bueno, normalmente se refire a xente intelectual que foi a que máis nome tiña, xente como, por exemplo, o propio Florencio, Ramiro Illa Couto, o fillo de Cabanillas, Ramón Cabanillas Álvarez, o outro Enríquez, puxeron en marcha iniciativas, desde poñer en marcha a Irmandade Galeguista en México, por poñer un exemplo, ben cedo, a poñer en marcha pois estas publicacións tan ligadas nun principio con afán asuntivo e integrador da colonia, incluso como lle chamaban eles, a seguir co espírito galeguista tamén por diante, dando pinceladas de vez en cando. Que conste que o que antes comentache de non poñerlle límites a Galicia, que ben o expresa Florencio Delgado Gurriarán en Galicia Infinda, que é a súa segunda publicación, ese afán de integrar e de establecer pontes co interior é unha, digamos, unha iniciativa moi presente en Florencio en todas as súas accións, non? Era un home unitario, asuntivo, e que, por encima das desavinzas que pudo haber, que foron moitas, desde ser destituído como director no terceiro número de Vieiros, é dicir, a poñerlle in pectore unha representatividade do Consello de Galicia e rechazala precisamente por non levar as canles que debía levar ese nomeamento, cousas deste estilo, e había picos de relación moi interesantes, digo, no que afecta, por exemplo, eu creo que unha iniciativa moi importante desde anos atrás, antes de Vieiros, era a necesidade de facer unha publicación que el sempre lle presentou aos amigos, aínda que vivía en Guadalajara, pero o epistolario que mantén con Fernández del Riego, que en principio un era correspondente do outro, un para saber que pasaba no exilio mexicano e que pasaban cousas, e outra que quería saber Florencio era como, primeiro, o calado que tiña Vieiros cando el era director, que quería ser director e lle recla 5 minutos. Bien, vou facer síntese. Grazas. Sí, porque senón morremos todos. No intento. Digo que había desavinzas e que se solventaban de vez en cando. É dicir, podía ser desde unha entrevista en teima que non sostiña as tesis que Soto transcribía ali, a poñer, digamos, en evidencia o que non éramos como fomos toda a vida irmáns, que nos chamábamos irmáns, e facemos dúas celebracións no ano 63, cando o único que pretendía Florencio é levar a cabo unha iniciativa que se levaba no interior, como eran as letras galegas, no ano 63, que Galaxia puxera en marcha da man de don Paco del Riego. Don Paco del Riego, ademais de mandar, por exemplo, antes da primeira publicación no 59, era capaz de enviarlle 20 artigos de diferentes temáticas, porque en cartas anteriores tiñan discutido moitísimo acerca de como debía ser o galego, de onde debía chegar o galego, e que o galego, mentras non sarise do plano literario estricto, non tiña nada que facer, porque se pode escribir en dereito, o dereito podes escribir en galego, a ciencia podes escribir en galego, a técnica podes escribir en galego, as artes podes escribir en galego, e a economía, que xa daquela había unha revista importante, pois se podes escribir tamén en galego. Nese sentido, foi un firme defensor, porque Florencio, como saben moi ben, o que me quedaba de sitio para falar era o cancioneiro da loita galega, pero espalleime moito no antes do exilio, sinto e pido disculpas. Florencio estivo detrás
de toda canta iniciativa de impresión literaria houbo desde un comezo. Eu quería engadir unha iniciativa cultural que foi un Ateneo republicano galego, no que estaban desde Amancio Bolaños Isla, que era do Bolo, Viana Esperón estiveron nesa iniciativa, que tamén foi moi interesante, pero hai moi pouca documentación sobre esa iniciativa. E logo na publicidade, nas que se publicaban, é moi importante todas as que se dixeron, pero o Cancioneiro da Loita Galega tentando poñer ese corazón, digamos, político de Florencio, porque Florencio tamén foi galeuscano e galeusquista, incluso neses 2 meses últimos do mes de 44, onde revive Galeusca, que el asinou a asinatura do acordo con Cataluña e con Euskadi, el e López Durá, que tamén era abogado como el, profesor de Dereito en Compostela e exiliado e galeguista, asinaron en presencia de Rodolfo Prada e de outra moita xente este acordo de Galeusca de novo, por iniciativa fundamentalmente de Castelao, a parte do Consello de Galicia, que tamén se puxo en marcha naquel momento, incluso nas discusións previas como, digamos, ámbito político específico das Cortes de México, non? Nada máis, como vai haber non paso dos 5 minutos, e como vai haber un debate, podo estenderme o que poda, e podo caracterizar o que os compañeiros como Elixio Rodríguez falaron acerca de Florencio, que casi vou acabar lendo esta cita de unha entrevista que lle fixen no ano 98, último, digamos, exiliado vivo naquel momento, e dice: Florencio era un tipo moi especial no sentido de que todo o mundo o quería e non tiña roces con ninguén. Ás veces enfadábase un pouco cos comunistas, porque os comunistas eran moi aborazados. Tiñamos un proxecto de algo e os comunistas sempre querían a auga ao seu rego. Entonces Florencio, eu recordo nalgúnha xunta que tiñamos, que se enfadaba e chegouse incluso a enfadar con Soto, o que admiraba moito. Por outro lado, Florencio era un home moi correcto, era destes que agrupaba a xente, máis que dividía, era un home bondadoso. Soto era perigoso. Onde se metía non había quen competise con el. Merecíao, porque era un home moi traballador. Soto era un tipo extraordinario, organizador, loitador nato. Entonces, aí había que facer o que decía Soto, senón non había sociedade. Escarallaba. Eso tiña moi boas cualidades Soto, pero tiña iso, lle gustaba controlar todo. Grazas. Ser algunha pregunta directa para calquera destas persoas que nos acompañan ou algunha reflexión de carácter xeral. As horas... Bueno, Pablo. Grazas. A min resulta moi interesante os poemas de Gurriarán de temática mexicana, porque eu creo, a raíz do estudo de Lluís Ferran de Pol, que foi un escritor catalán que escribeu moito literatura de temática mexicana, indígena e indigenista. Cando eles chegan no goberno dos 30 e 40 de México, hai un movimento forte que é o indigenismo, que está a, digamos, tratar de fixar unha imaxe deso que fora ese outro México, unha imaxe indígena hoxe en día moi criticada por buscar unha imaxe, digamos, uniforme. Entón, moitos dos que pasaron pola Facultade de Filosofía e Letras, como era o caso de Ferran de Pol, pois tuveron relación coa arqueoloxía e, sobre todo, a antropoloxía, que é unha disciplina que xoga un rol central nas políticas públicas dos anos 40, sobre todo en México. Entón, eu pregúntome cal é a relación de Florencio con todo ese movimento, ou se
é algo máis de segunda man, máis espontáneo, ou que pode haber por aí, porque hai moito de Florencio, ou se queredes falar ao traer ese poema, o poema que era Ana, en realidade, que Ana traía o poema de saudade, pois chamaba a atención sobre eso, non teño lido moito, non teño lido sobre a relación do exilio galego con eso que está a pasar nos 40 en México, que é o indigenismo, a reivindicación de moitas das maneiras de facer dos lugares das periferias en México, e das periferias a todos os niveis, a niveis xeográfico e a niveis raciais hasta ese momento. Vamos a ver. Unha das características que tiña Florencio persoais era unha afición e unha afinidade coa música de todos os paradigmas musicais de Oriente e Occidente. O mismo cantaba un fado, que un tango, que unha guaracha, que un guapachó, ou un xarabe tapatío. As súas creacións poéticas, casi todas non, é dicir, prácticamente unhas 8 ou 10 fora do ámbito galego, que ten moitísimas máis, tenlle un título, son veracruzano, tango, o que seña, é dicir, ten unha sensibilidade especial para a música. Eu creo que a musicalidade do que é o náhuatl, por poñer un exemplo de lingua antiga de México, pois ten moito que ver, é dicir, por exemplo, podemos ver nos primeiros números de Saudade esa primeira incursión na cultura mexicana. Eu creo que ata Galicia Infinda, que é a primeira vez que se ve unha publicación de poemas onde unha parte moi importante é deste corte, pon en diálogo a toponimia galega coa toponimia michoacana, por poñer un exemplo. El cree nas culturas con lingua periféricas, por decirlo de algún xeito, e en gran medida quere reivindicalas. Eu, por exemplo, hai un dos historiadores que manteñen a recuperación destas linguas, Horacio Quiñones, fixo un importante artigo, unha importante publicación, e teño unha inédita de Florencio sobre unha traducción de náhuatl ao galego, por poñer un exemplo. Sí que igualmente, aparte de esa música, sentila e trasladala ao corpo, que tamén era un bon bailarín, tamén estaba moi presente en el. Si vemos tamén os primeiros títulos de Vieiros, que tamén forman parte de tal, tamén hai, desde Noiturno da Nova Jarocha, Xarabe Tapatío, que é unha música veracruzana, que a música, digamos, e as linguas teñen unha atracción. De feito, despois de desfacer as maletas no ano 45, despois desa, digamos, ese descenso de actividade e de desazón, porque a dictadura non tomou tamén aire, Florencio dedicouse a traducir, como sabes moi ben, poemas franceses ao galego. Tamén fixo algún poema en inglés, e incluso tamén fixo traducións moi importantes, unha delas inédita, sobre un artigo de Salvador Novo, que seu pai era un emigrante galego, que foi un dos primeiros loitadores LGTBI de México, e que foi premio de poesía en México nos anos 60, que era amigo de Florencio, e traducirlo ao galego está inédito, este tamén. Quero dicir que o tema das linguas, o tema lingüístico e o tema das linguas en inferioridade de condicións ou desaparecidas, Florencio era moi sensible a isto. Incluso tamén
ten escrito algunha cousa e ten falado. Eu as 3 veces que veo a Galicia falei con el, as 3 veces fun presencial de convivir con Florencio un tempo e falei desto, sobre todo a última, no ano 81. Falei desto e el me decía que sí, que el tiña tamén unha certa tendencia ou especial, tendencia natural a ir ao tema lingüístico e tema das diferencias e das, digamos, das marginalidades, de alguna forma, naquel momento non había linguaxe que hai agora, non? Pero sí que atopei trazos deste teor. Boas tardes, son Samuel Diz, moitísimas grazas Ricardo, Ana e Xurxo por todo o que compartindes. Para mí sempre é unha oportunidade para aprender e para crecer. En ese ámbito quería aproveitar case como preludio do concerto desta tarde para soltar unha pregunta de que por que Xesús do Pico é un home invisible en toda esta historia, non? Tanto como integrante nese buque no Ipanema, en todos os seus escritos, en Saudade, nas outras revistas, como chega a ser o primeiro presidente do Padroado da Cultura Galega, e para min, dende un descoñecemento quizáis político, non sei se existe unha resposta a esa pregunta, non? Por que sempre, e hoxe ainda sigue estando invisible. Gracias. É máis ou menos o que podería falar do Pico. Descoñezo completamente por que se escolle a él. Sí que sei que cando se produce a tensión interna que o quitan. Quero recordar que puñan a Umasqué, que non sei, Álvarez Vázquez Umasqué, que estudiou en Santiago e en Coruña. E fundou o Deportivo Mallorca de fútbol tamén. Sí, señor. No ano 24. Era Xelio, había de todo. Pero, bueno, sei que o de Umasqué xa, digamos, respondía a esa tendencia no que falábamos antes, máis tendente á esquerda, máis tendente ao nacionalismo, etc. E descoñezo cual foi a peripecia. Tampouco sei exactamente en que ano morre do Pico, porque me parece que non sei se viviu moito máis dos 60, pero, bueno, non che podo... A última referencia que atopei foi un concerto no ano 1965 e despois sí que atopamos a súa tumba no Panteón Español de México, onde comparte a súa tumba co seu irmán Benito, que tamén el fora un enfermeiro durante a Guerra Civil, e tamén xunto a súa nai Xosefa. Están todos compartindo unha mesma tumba, pero lamentablemente o estado salvaxe desa tumba non permite ter máis información de que ano falece, etc. É dicir, é moitas incógnitas. Eu creo que, vamos a ver, que foi un presidente de ocasión escollido probablemente por Soto ou proposto por Soto para que os demais admitiran a esa proposta de Soto, sin ninguna connotación política determinada, pero sí un home, digamos, republicano, un home tal. E vamos, eu recordo ahora mismo da lectura de un tal que deixou as cordas para presidir nun dos artigos do Padroado, non? Deixou as cordas do violín para presidir o Padroado da Cultura Galega. É dicir, hai moitísima xente deste tipo que aparecen nomes ás veces que aparecen nas listaxes. Pois como a miña compañeira de mesa atopou o seu pai en un sitio, ou como eu atopei ao meu pai en Vieiros tamén, e atopei tamén un artigo que iba a enviar meu pai, como algúns que citas ti, que creo que en Ourense, no arquivo de Luis Soto, citas un arquivo que Florencio tiña algúns artigos feitos e un deles era de Castelao sobre os animais. Citas en un pé de páxina do último artigo teu. Pero quero dicir que xente así descoñecida hai moitísima e que tivo papéis relevantes ás veces nas cousas ali no que é as organizacións que levaban a cabo. Pero non te podo dar máis, digamos,
entidade, a propia itinerario vital deste señor, do señor do Pico, que eu non teño nin idea máis que o que sae nos libros, no articuliño que fai na presencia de Galicia en México, que fai un articuliño que é coñecido, e que, bueno, e Vázquez Umasqué, como Soto quería que todo fose en galego, Florencio lle facía as traducións porque non falaba galego. O Vázquez foi director xeral de Agricultura e promotor da reforma agraria do ano 33. Gracias. Non sei se hai algunha outra pregunta máis. Ben, se non hai máis preguntas e por parte da mesa tampouco, pois concluímos, non, con este convite a saber máis todos, non, sobre un de tantos nomes, non, que aínda merecen a nosa atención e o noso estudo, cando menos é un bo balance, non, desta primeira sesión da mañá, que hai que seguir traballando, como sempre sabemos. Ben, moitas gracias a vos os tres, un aplauso para eles.